ten cuidado, non vas un pouco coxo. Ai, bueno, para un pouquiño, a ver, ó. Estase moito mellor aquí que no hospital, que aquí ainda corre algo de aire. Home, ali está todo pechado, e aunque abras a ventá, entra aire quente igual. Pero, mira, é hecho que hai. Ahora o importante é que sanes da perna que te mancaches. Non sei como me escapou o ligón a ela. Bueno, Toda a vida acabando no monte. E co ligón ao lombo. E mira ti. mira, un nunca sabe onde a ten. Pero a min o que me preocupa agora é que chei dar de comer. Porque podo che dar berzas, patacas, fabas, eu que sei, pero manterte a base de outra carne non hai pitas nin coellos que nos cheguen. Acabas co que temos en unha semana. Vida de señorito, joder, quen aguanta eso? Eu tamén terei que botarlle algo de fabas. Sí. Ou que haxa. Menos mal que non me sacou o viño. Bueno, cala a boca, que o viño mellor aínda cho saco eu. Porque con todas esas menciñas que che deron non quero que che faga moito ben. O médico aquel dos anteollos, diso non dixo nada. E foi o que dixo, o que tiñamos que facer. Bueno. Mira, ven ali don Xosé, ó. Sí? E quen estará enfermo na aldea, ó? Podemos lle preguntar o da carne, a ver o que di. Quen Que estará? oín eu que non andaba nada ben. A tía Fermina. Esa hai polo menos, non sei, 15 anos que está encamada, xa podía levar Dios dunha vez. Si, ó. Don Xosé! Ai, don Xosé! Podes chegar aquí un momento, ó? Podo, muller? É que o que está a ollar aí con tanta atención, ó? Bos días. Bos días. Miraba a pola daquel carballo que atravesa o camiño. Que dá un arado ben xeitoso, ó. Ai, ó, pois diga yo aquí ao Amadeo que non creo que lle teña perda da pola. Eche ben tempo que non escoito do arado, ó. Hai unha cantiga que di eso. A miña má fixen que a miña navalla un aradiño de pau, un aradiño de pau, un aradiño de pau. É verdad, sí. Saluda logo ao doutor, ó. Bom dia. Bo día. Non é sitio para facer a consulta. Xa non é sitio aquí para facer a consulta, pero agora que nos cae máis a mal, que pasa usted por aquí, para non ter que ir mañá a Palas. Sí. Non se preocupen. No que eu podo axudarlles, Pois verá, don Xosé, é que aquí o meu home, o Amadeo, mancouse nunha perna co ligón. E levamos 2 semanas no hospital e acabamos de chegar hoxe. Casi a escachiza, a hora de vello volveuse zoupón. non sabía que viñese, Sí. pero alégrome de que todo vai ben. Bueno, todo ben, ao direito non vai. E logo, Home, porque o médico do hospital quitoulle a carne de cocho, de porco. E ben sabe na aldea que pode lle dar berzas, patacas, navizas, pero que sin un pouco de sustancia de carne de porco que non dá forzas para traballar, e ten que traballar. Xa vamos marchar do hospital. E a Concha dixo ao médico. Eu tamén padecía de reuma. E dixo o médico. Carne de porco, nada, por hostia é veneno. pero díganme vostedes, cantos son de familia na casa? Na casa somos non os 2 e máis 5 fillos, que aquí o Amadeo onde o ve folle ben pistoleiro. Que remedio tú? Bueno, pois, dígame, a ver, Que? a ver, cantos xa han ser mozos os rapaces, non? Son, un xa librou de quintas e outro vai marchar agora e os outros levanse 2 anos cada un. Traballan e comen. Así ten que ser. Home. Se traballa, hai que comer. Dígame, cantos porcos matan? Cebamos un par de porcos e xa nos damos por contentos. Sendo así, autorízolle a comer toda a carne de porco que queira. O que, ó? 2 porcos Ves, por semana. Concha, este médico sí que sabe, é non o do hospital. Cala, anda, cala. E mire, do viño non nos dixo nada. A vostede que lle parece non creo que lle faga moito ben, ó. Cantas cuncas de viño tomas ao día, Amadeo? Con cardiviño. Cando vou ás festas e cando vou a feira a Palas,
Se non ven ela comigo, senón aí vai, e hai que vir. Pois, sendo así, tamén lle autorizo a tomar todo o viño que queira. Unha condición, a primeira vez que non poda subir só á cama, quedalle terminantemente este prohibido home- volvelo probar. O que te digo eu, Concha, este sí que sabe, este médico sí que sabe. Me cago no demo. E logo pa reuma que lle será bono. Bueno, para reuma, o mellor é ir aos baños á Coruña. Ai, pola virxe. E cantos hai tomare? Unha quenda de 9 cada ano. Ai, Concha, temos que ir máis veces á consulta. Ni no penses, oiche. Ahora, cando vayamos a casa, imos ter unhas palabriñas, ti máis eu, que a doutrina do home na casa. Mire, don Xosé, con permiso da súa cara. Dígame. Eu pensei que esas recomendacións que lle fai aí ao Amadeo son con boa intención, pero ben sabe que non se poden cumprir. Ándalle quentando a cabeza, cocho a fartar, viño canto quere, baños na Coruña, pero que? Con todas esas complacencias, aínda se lle han de quentar outras ideas e logo estamos apañados, era o que me facía falta. Venlle vir día espertar outras ansias, Peño. polo ben dos dous. Bueno, se o sei, non lle consulto nada. Maruxa, achégate, muller, querías algo ou? Bueno, eu continuo o camiño, xa me vou indo. Agarde, don Xosé, eu quería falar con vostede. E vos días aos presentes. Bos días. Bos días. Nós xa nos íamos indo. Nós xa nos íbamos indo. Sí. Gracias por todo, don Xosé. Hasta outro día. Hasta outro día. Ni non penses, ti non volves ali, pasa diante de miña pa casa que te vou a afeitar, me cago. No. Bo día. Dígame que lle acontece. Pois é que o meu fillo ten 3 anos. Este é esmirradiño de todo. Ensume, día tras día, e vexo que se me vai. Seguramente que o que precisa o seu fillo é comer algo máis. Pero, señor, o neno non quere comer nada do que lle dou. Delle unhas talladas boas durante unha tempada e verá como ellos se despertan as ansias de comer. Pero mellor hoxe pola tarde. Traigo pola consulta e veremos o que se pode facer. Non teño talladas que lle dar, señor. Tan só caldo limpo sen sustancia algunha. E a consulta non me atrevo a levalo. Por que? Non teño con que lle pagar. Vostede non sabe. Vivimos nesa caseta, o Pedro Castro, meu fillo máis eu. Pero ti non és filla dos de Mateo. Son, si señor son. Mais miña nai botoume da casa. Cando soubo que estaba en estado, e o mozo non se facer cargo. Hai 2 días, cambiei por unha torta o último rego dunha leira que me deixara meu avó por coidalo. Leira das tortas. A leira das tortas. Pouco a pouco, rego a rego, vanse quedando coa propiedade aos pobres. Non volva a facer iso. Non vai que queda sin terra onde coller algo de mantenza. Ya a torta a pouco lle chega. Mellor pola tarde traigo o neno á consulta. Pero a fame é moi negra. E ver así o meu pequeno chorando diario coa fame, auga de momento pode atopar en calquer sitio. Pero algo que levar a boca... Iso non se pode permitir. Cando iso ocurra, veña xunto a mí. Con bolo de pan e un compango doullo eu. Mellor pola tarde traigo o neno á consulta e a ver se malo será que non encontro unha casa para servir, para mellorar un pouco a situación. Eu na vila nunca estive, non sendo algún día de feira. E con aquela xente... Non lle sei tratar aquela xente, señor. Non se preocupe. Malo será que nun dos 4 lugares que teño acasarados non a poida ter o caseiro de criada. Alá. Ata a tarde. Ata A hora que tarde. queira, e poida, xa sabe. E a entrada de Palas pregunta por mí e xa lle indica. Moitas gracias, don Veña. Xosé. Que Deus o pague, que ben o merece. Ata a tarde.